O equipo directivo e a AMPA do Breasegade de Rianxo demandan solucións aos problemas estruturais do centro. Tamén solicitan o desdobre dun aula ao superar a ratio máxima de alumnos. O CEP Breasegade conta con varias frontes abertas a pouco máis dun mes de retomar as clases. O director do centro e a AMPA venen denunciar as carencias que presenta o centro rianxeiro en dous eidos, o profesional e o estrutural. Vamos a durante todo o curso enviando sucesivos informes e documentación á Xefatura Territorial para o tema das obras no centro, tanto a Xefatura Territorial como o Concello, como a Inspección, con copias a cada un deles de todos os desperfectos que temos, que son cada vez máis. É un colexio que ten 40 anos e que prácticamente nestes 40 anos non tuvo ninguna reforma importante. Seguir poñendo parches pois non nos parece procedente, non? Hai que reformar e hai que reformar en serio. Creo que os nosos rapaces teñen o mismo dereito que o resto dos rapaces do país de estar en un colexio con unhas condicións mínimas. Polo que se demanda unha reforma estrutural para garantir a seguridade e calidade no centro para os alumnos e os docentes, xa que, como sinala o presidente da AMPA, Víctor del Río, o edificio conta con numerosas eivas. As plaquetas caen por sí. Aí arriba xa tamén o podedes ver despois os pasamáns desde a altura que hai. Eso estáse despromando, caen. O que necesitamos é que solucionen eses problemas, vale? Unha, o das plaquetas, porque son un peligro se lle caen enriba dun neno ou enriba de algún docente. O pasamáns desde esa altura tamén é un peligro, que aínda que se pode solucionar, que ten fácil solución. O tema do tellado, aquí agora non se ve porque non está chovendo, pero aquí no inverno isto aquí é un río. Apunta que hai filtracións constantes o que se suma á inseguridade, á falta de revisión dos extintores ou ao cambio que hai que facer na caldeira. Está o cole, a verdade que necesita unha renovación total. Ademais, temos un informe da OCA, unha OCA feita eléctrica de baixa tensión, donde está claramente demostrado que as deficiencias que hai no cole con ese informe. Fixose en abril. En outubro ese informe pois perdería o que digamos o valor en sí, non? Pero nós o que estamos intentando é que nos solucionen ese problema porque realmente aí é onde se ven as deficiencias que ten o cole. Outra das frontes abertas que ten o centro é un cumprimento da nova Lei de Educación de xaneiro que fixa ratios en 20 nenos por clase. Sen embargo, haberá aulas no Breasegade nas que haberá máis dese número. A nós correspóndenos en estes momentos un profesor en terceiro, porque sobrepasamos os 25 nenos e nenas de ratio e resulta absolutamente imprescindible, porque ademais de ter esos 25 nenos, que parece que estamos falando sempre en números, non? En vez de estar falando de seres humanos, en este caso de nenos e de nenas, hai un porcentaxe moi alto de nenos con necesidades especiais, non? Hai 10 nenos con necesidades especiais que necesitan ser atendidos de unha forma especial acorde ás súas necesidades, non? Que o necesitamos porque hai máis dun 40% de nenos con un problema de aprendizaxe. Como dixo el, temos direito a que os nenos teñan tamén un aprendizaxe digno, non? E tamén se solicita ter un profesor de audición e linguaxe a tempo completo no centro, xa que ata agora só tiñan 2 días a semana a este profesional. Con unha cantidade grande de nenos de audición e linguaxe e ademais con casos bastante complexos que necesitan unha atención non de 2 días, sino de, bueno, pois, polo menos unha sesión diaria toda a semana, non? Por lo tanto, en este momento estamos nunha situación moi complexa, con moitos frentes abertos, pero afortunadamente contamos co apoio das familias e eu creo que, bueno, que vamos a intentar solucionar todo isto na medida do posible poder empezar a traballar en setembro en unhas condicións pois mínimamente, bueno, adecuadas, non? Non vemos razonable que non los poñan por unhas horas ca carga de traballo que hai en este cole, porque aparte dese 40% que hai na aula de terceiro, hai máis problemas no cole referente a ese tema. O equipo directivo e a AMPA afirman que é moi complicado que isto se produza antes do inicio do novo curso, xa que só se mantivo unha reunión coa Xefatura Territorial en marzo. Nas últimas datas solicitaron máis, tamén con recursos humanos, pero non tiveron resposta. Sería o mínimo, non? Senón que creo que nos deberían recibir ou polo menos vir aquí e ver cual é a situación e ver se eles, bueno, consideran que esta é unha situación pois adecuada para comezar o curso, non? E de momento non tivemos ningunha resposta.
Si tivemos unha resposta adecuada bueno, personalmente creo que moi empática por parte da inspección, pero tanto Xefatura como Recursos Humanos non sabemos nada. Un colexio que se está a converter en referencia e está a medrar ou contar con máis alumnos, xa que este ano prevese que se chegue aos 120. O noso cole está crecendo, cada vez ten máis alumnado, o cual para nós é moi importante. Creo que estamos sendo un centro de referencia no entorno pois para atraer os seus nenos, incluso estamos recollendo ahora nenos que nos veñen de outros centros porque as familias deciden traelos aquí. Queremos seguir medrando, pero para seguir crecendo necesitamos pois eso, que ter unha atención por parte da administración importante. Que reclama a atención necesaria para garantir o futuro do colexio. Si queremos que os centros, o sea, que o rural teña vida, non se vacíe, temos que darlles uns servicios óptimos, non?